programa para Gapondal para darle continuidad a esta labor de investigación, donde se, también se remataba cunha etapa de inclusión ou de continuidade, como se chamaba. Ben, a única convocatoria que fixo o Partido Popular de Parga-Pondal foi no ano 2010, non se volveron a facer máis. Por outra banda, no 2011, a Xunta saca un plan galego de investigación, innovación e crecemento 2011-2015, donde saca tamén un modelo de contrato similar ao Parga-Pondal, casi idéntico. Agora ben, a única convocatoria que fai para estes programas acaba de sair hai un mes. E nestas convocatorias, todas estas tres xeracións de investigadores e investigadoras que moitos deles se tuveron que buscar a vida fora, quedan excluídos. Durante, dende 2011 a 2016, a Xunta de Galicia non sacou ninguna convocatoria. É algo inédito. O sea, non é que reduzan e que a xente este pedindo que os coloquen en un sitio. Están pedindo que haxa convocatorias, en que se xa cinco prazas, como fixeron cos programas Ramón y Cajal no Estado. Reduces, pero polo menos hai algunhas persoas que teñen unha posibilidade de continuidade. En Galicia, a Xunta de Galicia cercenou completamente as posibilidades de continuidade para estas persoas. Despois de ter invertido diñeiro público na súa formación, eu pregunto se isto é unha política rentable para a sociedade. Pregunto se isto é racionalidade na utilización dos cartos públicos. Eu digo que non, porque na investigación, polo que eu sei, a inercia é moi grande. E o mismo que a inercia vai aumentando a velocidade e a eficacia da investigación, tamén, cando se para, como neste caso, sin ningún tipo de criterio racional, tamén é moi difícil volver a arrancar. Eu tamén estou convencido de que non se quere volver a arrancar porque se aposta por outro modelo completamente distinto, que muera la inteligencia, como diría un antecesor do Partido Popular, que muera la inteligencia, digo na filosofía, non ideolóxicamente, na filosofía, de que a investigación non importa, o que importa é a devaluación salarial, etc. Bueno, eu quería saber, ademais de apoyar a iniciativa, se teña en conta ou non a nosa enmenda, quería saber que lle ten que decir o Partido Popular a estes investigadores e investigadoras que quedan excluídos do sistema de investigación público deste país. Nos gustaría saber, porque tamén concordamos na exposición do señor Losada en que volvemos a asistir a presentación do Plan Estratégico de Galicia 2015-2020 con moita publicidade e propaganda, cando o plan estratégico anterior, xa remato, prometía subir medio punto o investimento en I+D+I e baixou 0,15 puntos. E tamén nos parece especialmente indignante que utilice as fichaxes estrela para tapar as carencias dunha política seria e rigurosa, que é o que está facendo o Partido Popular en investigación. Moitas gracias.